Cambados pode manter a súa moción sobre os horarios da festa do Albariño. A formación non ve suficiente que o convenio recolla a intención de axustarse á lei autonómica que regula a apertura nestas festas e insiste en que o pleno da corporación quen se ten que pronunciar. Hai algúns que están empeñados en que non se debata. Non entendemos porque é unha cuestión que, pues debe ser aberta e os veciños deben saber cal é a posición de cada partido político. Nós o temos claro, que se sigan conservando os mesmos horarios que nos últimos 20-25 anos. Para José Ramón Abal, un convenio como que están a ultimar a alcaldesa e o Consello Regulador é insuficiente. O edil apostaría por unha fórmula máis completa e de longa duración. Porque o convenio, o que nos vimos a semana pasada, non reflexa nada de aspectos económicos, de compartir gastos de limpeza, de seguridade, toda esa serie de cuestións que son importantes e que ao final que son relevantes, que afectan aos impostos que pagan todas as veciñas e veciños, desas cuestións non se fala absolutamente nada e do tema dos horarios se pasa moi por encima. É dicir, non se detallan que horarios hai cada día, sino que se fai referencia á lei. A verdade é que é unha auténtica tomadura de pelo aos cambadeses, porque no convenio que non se incluye nada novo do que se leva a maiores do que se leva facendo nos últimos 20 anos. Por iso, a súa intención é conseguir o apoio da corporación á moción que levará a pleno o vindeiro xoves. A iniciativa está pendente dun informe da secretaria solicitado pola alcaldesa para cerciorarse de se é posible debater unha iniciativa contraria á lei autonómica. Falámoslo coa secretaria, non hai ningún problema en que se debata. É certo que a cuestión de horarios é unha competencia da Xunta de Galicia, pero hai que ter clara unha cuestión e que vai ser a cuestión clave que se vai debatir o xoves no pleno é que quen organiza a festa do Albariño é o Concello de Cambados. Non a organiza nin a Xunta de Galicia nin o Consello Regulador Rías Baixas. Somos nós que a organizamos.